Ola a todos, benvidos unha semana máis a Polingra. Hoxe traemos un material no que retomamos a temática de Samaín. A semana pasada tratámolo con un crucigrama destinado a nenos que saben xa ler, escribir, e hoxe adicarémolo a nenos pequenos que precisan quizáis outro tipo de actividades máis dinámicas e non tanto de escritura. Esperamos que vos guste. O exercicio consiste en crear o noso propio monstro. Para iso e para que todos teñan un monstro distinto ao do resto dos compañeiros, ímonos a servir de 3 dados diferentes. O primeiro é de cor verde grisáceo. Aquí podemos ver distintas formas xeométricas. Estas formas xeométricas van a determinar a forma do corpo do noso monstro. Tiramos un segundo dado, esta vez ese de fondo de cor azul. Aquí vannos a determinar a característica principal distintiva do noso monstro. Pode ser que sexa peludo, que teña os ollos saltóns, que teña raxos de polvo, etc. Non? E para continuar, tiramos un terceiro, no que se vai a determinar cal é o complemento do noso monstro. Podemos complementalo con un gorro de meiga, con unha espada, con unha cicatriz, tal e como podedes ver aí. Teño tamén un exemplo dun monstro creado por min en base a estos dados. Neste caso, a min tocoume un monstro de corpo cadrado con característica peculiar de orellas de morcego. Como complemento, tocoume un garfo. Este podería ser un resultado. Evidentemente, cos peques, eles serán os que fagan o debuxo, polo que quedará moito máis resultón. Para rematar a actividade, o último que imos facer é poñerlle nome ao noso monstro e poñelo a decorar este mural que vedes aquí que pon monstros arrepiantes, nos que podemos expoñer todos os monstros creados na aula. Así, cada un pode ver o seu e poden ver que todos son diferentes dentro da mesma clase e utilizando a mesma dinámica, os resultados son moi dispares. Así que creo que tedes aquí un material para unha clase divertida e unha forma entretida de practicar o galego creando monstros do Samaín, porque estas actividades teñen sempre como prioridade o uso e a difusión da lingua galega. Por iso os dados están escritos en galego e por iso a táctica do profesor debe ser e a ti que che tocaba facer? Tiñas que poñerlle dentes de tiburón? Non, profe, eu tiña que poñerlles orellas de morcego. Entón, preguntémoslle cousas, aínda que xa saibamos a resposta, realmente o que queremos é que eles practiquen a lingua. Esta actividade debe ir alén do debuxo do monstro e despois é tamén importante a frase que temos arriba no mural, monstros arrepiantes. Temos que recuperar as palabras que son nosas típicas galegas e que distan das palabras que coñecemos do castelán, porque senón, se empezamos a confundir sempre o galego co castelán, acabamos perdendo identidade lingüística. Polo tanto, é importante afianzar as palabras que son exclusivamente galegas. Como sempre, tendes o material dispoñible na caixa de información con un link que vos achega o documento para descargar. Lembrade suscribirvos á canle e darlle a campa vermella para recibir todas as notificacións sobre as novidades das publicacións. E lembrade tamén que temos Instagram.